Ola, eu son Regina e eu vos enseñar a facer o pan de morto. Esta receita é típica de México e espero que vos encante, así que alá vamos e deixo-vos cos ingredientes. Entón, os ingredientes son 2 ralladuras de laranxas, 2 ovos, sal, manteiga derretida, azucre, fariña, leite e levadura. O primeiro paso é poñer unha culleradiña de fariña. Todo o leite e levadura e azucre e revolvemos todo isto. Agora imos esperar uns 5 minutos hasta que faga un pouco de espuma. Esperamos, imos rallar a laranxa. Remexemos o azucre ca fariña toda e a anterior mestura. Mesturámoslo todo con 57 gramos de ovo batido. E logo añadimos a manteiga derretida. Chegou o turno a ralladura de laranxa e seguimos a mestura. E agora poñemos a sal. Imos amasalo cas mans. Deixámola reposar de 1 a 2 horas e media para que aumente a masa. Despois de deixalo reposar, imos facer un cilindro ca masa. Damos esta forma e cortamos unha terceira parte. Ca outra parte facemos un boliño e poñémolo nunha bandexa. Ca outra parte imos darlle esta forma cilíndrica a 2 partes e a outra unha esfera, deste modo. E así é como se ve despois de estar reposando entre 30 minutos e 1 hora. Agora barnizamos cunha mestura de manteiga derretida e ovos. Agora imolo deixar no forno media hora a 170 grados. E bueno, o derradeiro paso é poñerlle outra vez manteiga, esta vez sin derreter, e espolvorearlle un pouquiño de azucre. E así é como se ve. Espero que vos gustara moito a miña receita. Adeus!